presidenta, bons días, señor presidente da Xunta de Galicia. Vólvolle a recomendar a lectura dun texto xa clásico que é A arte da mentira política. Coido que vostede é un bo reflexo do que se fala, do que trata esta obra clásica. A nosa pregunta, a cuestión boa aí, é ben sinxela, señor presidente. Vostede apelou na anterior sesión de control a condición de licenciada en Dereita, de en Dereito, desta persoa que lle fala, cando cuestionamos ou pedimos os contratos vinculados ao señor narcotraficante Marcial Dorado, un señor que resultou que vostede coñecía ben e, ademais, que non se presenta aos concursos públicos como Marcial Dorado S.A., é dicir, que vostede sabía perfectamente cal era o entramado empresarial dese inefable que hoxe está condenado por narcotráfico. Vostede díxome que, efectivamente, non podía entregar eses contratos porque transcurridos 10 anos había que destruíros. Vostede mentiulle a esta Cámara, mentiulle a esta voceira que representa a máis de 200.000 votantes e, sobre todo, mentiulle que violentou ao conxunto de arquiveiros de este país. Efectivamente, artigos 78, 79, 80 e seguintes da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, nos que se di que, efectivamente, se vostede destrúe eses documentos, cometería un delito. Pero non solamente eso, señor presidente. Artigo 55 e seguintes da Lei de Patrimonio Estatal, que tamén se aplica con carácter subsidiario, no que di que no seu caso, en caso de proceder a unha destrucción, alguén teria que ter ordenada esa destrucción e teria que constar nun expediente administrativo a razóns polas que se destruíron. Señor presidente, por que mentiulle a Alternativa Galega de Esquerda cando dixo que destruíra xustamente os expedientes que traían causa dos anos anteriores ao 2003? Señor Feijóo, que ten vostede que ocultar? Por que casualmente entregou unha relación de pagos vencellados a Marcial Dorado en todas e cada unha das consellerías da Xunta de Galicia agás casualmente a que vostede dirixía no segundo posto, no Sergas? Señor presidente, vai a dicirnos hoxe a verdade por que afirmou este feito cando, volvo a repetir e culmino, señora presidenta, causou o estupor dos arquiveiros do noso país. Nos sabemos que tanto na Cidade da Cultura como na nave do Tambre constan eses documentos. Vai nos entregar eses contratos como ten dito que iba a facer diante de todos os medios de comunicación? Vai a seguir mentindo, señor Feijóo? A única verdade que vostede dixo ata agora nesta Cámara é que só sabía unha cousa, que había neve. Esa é a única verdade que polo de agora dixo vostede o conxunto de galegos e de galegas deste país. Prego que, señor presidente, que me diga suamente por que mentir, cando é unha evidencia que a legislación impide facer o que vostede acaba de afirmar hai tan só 15 días.